min ben. E a ti? A min perfecto. Estou traballando nunha empresa de telefonía. E ti de que traballas? Eu agora mesmo estou aí na Coruña, vá. E que faz aquí? Nada, acabo de chegar con o meu fillo. Home, que curiosidade. Eu tamén. Perdoa que me chaman. Tranquilo, non pasa nada. Sí? Hola, Mari Carmen. ¿Cómo estás? Vale. En 15 minutos o así estou aí, vale? Venga, ata logo. Sinto, acábame de chamar do traballo, que teño que ir para a oficina. Non pasa nada. E se quedamos á tarde, libro. Vale, perfecto. Ás 4 Lilo, no Mercado dos Mouros, parece che ben? Si, xa recolhemos os nosos fillos e xa vamos para aí logo. Pois non, perfecto. Veña, hasta logo. Chao. Por fin chegaches. Levo 10 minutos esperándoche. Sinto moito, pero gusta esta sorpresa, non? Sí, non sabía que había xente excavando. Pois si, e a ti gusta a arqueoloxía? Sí, pero non é un tema do que sepa moito. E a ti, Eu tampouco. pero gustache. Si, algo. Vamos a preguntar a esta arqueóloga sobre este lugar. Vamos logo. Hola, ¿qué tal? Ben, podedes contar algo sobre este xacemento arqueolóxico? Bueno, o que estamos instalando aquí é unha caballa, como podedes ver, e no centro está o fogar, onde se cociñaba. Moi interesante. Este xacemento creo que debe ocupar sobre unha hectárea, está moi cerca do río, e agora estou superficial para que se distingan ben os diferentes colores, sabedes aquí. Non sei. Máis, vale. Vamos a preguntarle a este arqueólogo. Moi boa, rapaces, que tal? Estivemos falando ca túa compañeira e contounos cousas sobre este xacemento arqueolóxico, pero non sabe canto tempo se descubriu. E dixeron que ti podías sabelo. Sí, Sobre canto tempo se descubriu? pois a verdade é que dos últimos xacementos que se descubriron en Valga. Este xacemento descubriuse no ano 2013. Se vedes que hai un tocón dali dunha árbore que caeu, pois en 2013 caeu un tocón dunha árbore, e nesas raíces saliu material arqueolóxico. E como saliu material arqueolóxico, descubriuse que aquí había un xacemento. Empezouse a facer excavación, e esta é a terceira excavación que se fai. Nada, un placer. Hasta loguiño. Hola. Bueno. Hola. Dixéronme que a ti eras o que buscaba cerámica, é iso certo? Bueno, buscamos todos, pero eu son o que está topando máis cachiños. E, como pode ver, esta bolsa son sempre anacos de cerámica moi pequeniños, como podéis ver aquí, pero de vez en cando sai un máis grande. Podes collelo. Ves? Aí ten as marcas do que eran as asas do cacharro. Está moi ben. Vos só encontrachedes cerámica neste lugar? Encontramos cerámica, aí fai un rato atopamos uns anacos de oso, de animal, pero están moi desfeitos pola auga, están feitos puré, están moi estropeados, va. Vale. Pois moitas gracias. Ata logo.